Hoxe realizamos esta rolda de prensa para denunciar que máis de 20 mozos de Galiza Nova foron denunciados por exixir emprego digno diante da Conselleira de Traballo. Galiza Nova denuncia a actuación da Garda Civil e da Policía Española contra máis de 20 militantes da Organización Juvenil do BNG que se produciu na tarde de onte na Coruña. Máis de unha vintena de membros de Galiza Nova foron retidos pola Guardia Civil durante media hora, logo de que realizaran un escrache pacífico a Conselleira de Traballo, Beatriz Mar. Galicia, queremos traballar e non criticar. Queremos traballar e non criticar. Dimisión, conselleira. Dimisión, conselleira. Dimisión, conselleira. Por favor, hacéis el favor de abandonar la sala, hacéis el favor y dejáis seguir este acto, por favor. Podémonos enfrontar a máis de 20.000 euros de multa simplemente por exixir traballo digno en a terra. Denunciamos